A Chádego é, primeiro e principal, un grupo de amigos. Xuntámonos para facer teatro, levamos 38 anos, empezamos cando se cumplían os 40 anos da Declaración dos Dereitos Humanos e convocaronnos xustamente para facer unha representación. Estábamos no auditorio no Gustavo Freire, frío totalmente, con uralita por encima, pasamos un inverno ensaiando con guantes e bufanda, e chegamos así, o 10 de decembro que estreamos, e unha vez que se estreou a peza, pois saiu bastante ben. E dixemos, e que facemos agora? Pois crear un grupo, e creamos a Chádego. E dende aquela pois non paramos de traballar. A parte das montaxes que facemos para xirar con elas por aí, e recorrer Galicia, mesmo en algún sitio fora de Galicia estivemos tamén. Participamos en todos os eventos da vida social de Lugo relacionados coas artes escénicas. Por exemplo, no San Froilán, pois xa levamos casi 30 anos, 29-30 anos, facendo os personaxes todos de a familia Pelúdez entre nós. Participamos sempre no Ar de Lucos, intentando pois, crear novas montaxes, todo espectaculares que se poda. Gústanos moito o teatro de rúa. Tamén estamos ca visitas teatralizadas ao cemiterio de San Froilán. En calquera cousa, para favorecer a cultura da nosa cidade, aí estamos sempre voluntarios. O Breogán en Lugo é un mito, e mereceu. A experiencia con eles foi moi bonita, xente encantadora, e gustoulles tamén ver o noso local, ver todo o que temos, e como toda esta movida, e bueno, non quita de que nun momento dado tamén deciden vir a facer teatro. A satisfacción de colaborar con eles, e que eles estén tamén colaborando con nós, só esa satisfacción e de ir a velos ali, xa nos parece máis que suficiente. E logo que penso que, efectivamente, todos están facendo pola cultura e polo deporte na nosa cidade, pois debemos estar unidos, o noso agradecemento, xa dixen antes, para que contaran con nós.